Señora Paz. Grazas, señor presidente. Señora Prado, non sei se sabe vostedes cantas explotacións agrogandeiras hai en Galiza, nin cantas mulleres son titulares desas explotacións, pero eu o único que teño que decirlle ao respecto é que cando se pon en marcha un programa novo, o normal é que nos primeiros anos teña moita máis demanda e que progresivamente, afortunadamente, vayan quedando menos persoas que necesiten dese impulso, pero en todo caso, señora Prado, cantas accederon á cotitularidade desde que vostedes gobernan? Cantas solicitaron as axudas? Ningunha, porque non teñen as axudas e, polo tanto, dificilmente poden solicitar esas axudas. Mire, eu voulle explicar o tema do xulgado da Coruña e de Pontevedra unha vez máis. Mire, señora Prado, vostedes levan 3 anos poñendo nos orzamentos da Xunta, bueno, non da Xunta exactamente, os anos anteriores eran os orzamentos da Sociedade Pública de Investimentos os recursos necesarios porque teóricamente levan 3 anos comprometéndose en que no ano seguinte van licitar as obras para construir na fábrica de tabacos da Coruña e en Pontevedra un novo edificio xudicial. Incumprirono rotundamente. Este ano hai 2 cambios. Un, que o pasan vostedes para o capítulo 6 do programa da Dirección Xeral de Xustiza e que se incrementa en 2 millóns de euros. Os anos anteriores consignaban vostedes 4 millóns para estes 2 edificios e para o ano 2014 consignan vostedes 6 millóns de euros. Efectivamente, o Bloque Nacionalista Galego confesa aquí, eu pecadora, que me ousei a sacar 1,5 millón de euros desa partida para facer unha emenda. Eu, señora Prado, convido a vostede ou a conselleira, váleme calquera das dúas, a que saian aquí e me aseguren que as obras e as actuacións que van facer no ano 2014 na fábrica de tabacos da Coruña e en Pontevedra non van ser, me aseguro, 4 millóns son suficientes para o que lles vai dar tempo de facer, tendo en conta que nin licitaron a obra, nin existe proxecto, nin can que lle ladre, retiro a emenda inmediatamente. E se non, como non van ser capaces de asegurarme eso, mantéñoa porque sigo dicindo que vostedes deberían tamén asumir a responsabilidade de desbloquear a situación a respecto de Vigo. E mire, señora Prado, vostede púxose aquí cunha emenda que non é miña, pero que vou votar a favor. Toda digna defendendo que si se mantiña esa emenda se eliminaban as escolas de verán do Poder Xudicial e do Ministerio Fiscal. Pois é ben curioso que o que veña a facer aquí vostede no ámbito da xustiza sexa precisamente defender actuacións que non teñen nada que ver cas competencias en materia de xustiza que ten esta comunidade, porque que eu saiba, señora Prado, por desgracia e en función dunha sentencia do Tribunal Constitucional, nin o Poder Xudicial nin o Ministerio Fiscal son competencia desta comunidade. Sin embargo, outras cuestións que son competencia desta comunidade en materia de xustiza, como é, por exemplo, que haxa formación en violencia de xénero para os funcionarios e funcionarias da Administración de Xustiza e que non victimicen doblemente as víctimas, vaya, a redundancia, vostedes néganse nin siquer a falar desas emendas ou de cuestións como xa falamos da mediación anteriormente. Vostede polas follas e négase a admitir, por exemplo, que hai moita marxe nesta consellería, nesta vicepresidencia, para reducir gastos tan superfluos como, por exemplo, personal de publicidade e propaganda, personal eventual de gabinete, personal eventual do gabinete, e poderíamos seguir co personal eventual de gabinete sin eliminar totalmente a existencia de personal eventual neste departamento até prácticamente 1 millón de euros. E tamén poderíamos chegar a outro 1 millón de euros se eliminamos
as delegacións territoriais. E, por exemplo, señora Prado, vostedes digan claramente que o problema de non aceptar as emendas en materia de emerxencias é que vostedes non queren mudar ese sistema que se inventaron, privatizado e cada vez máis fraccionado, que ademais é inseguro para o conxunto da cidadanía. Polo tanto, señora Prado, eu emprazo a que non aduza únicamente cuestións formais para non abrirse a aceptar ningunha emenda e que digan a verdade, que digan que en realidade vostedes lle valen os orzamentos miserables de igualdade tal e como están, que a vostedes lle vale un sistema de emerxencias privatizados, que a vostedes lle vale unha administración de xustiza absolutamente desgaleguizada e sin medios. En definitiva, que estes orzamentos non teñen ningunha vocación de modificar a realidade. Máis nada e moitas gracias. Gracias, señora Paz.